Un toco de madeira da Pobra do Caramiñal convertirase nun ser máxico. Os rapaces do centro ocupacional xunto con artesáns serán os encargados de perfilar a madeira e darlle unha nova vida. Durante os meses de outubro e novembro, en horario de mañá, os rapaces do centro ocupacional do CAD, xunto con artesáns da compañía Son Agasallo, traballarán para converter un vello toco de madeira da Pobra do Caramiñal nun ser máxico. Esta iniciativa nace co fin, segundo o Concello da Pobra, de darlle unha segunda vida á natureza morta como mensaxe á veciñanza de que sempre hai unha segunda oportunidade. Para, digamos que, amosarlle un pouco a toda a rapazada e a toda a veciñanza que sempre hai como unha segunda oportunidade ou, como non, unha segunda vida. O que se vai facer, o programa, o que vai consistir é convertir un tocón, aquí unha árbore que, como vedes, está detrás miña, que supoñía unha natureza morta, pois como revivila de outra maneira, non? E vamos revivir gracias á man dos artesáns de Ruth e de José Manuel, que son artesáns de Son Agasallo e que traballan o que é o tema da madeira. Este proxecto, como decimos, un proxecto socioeducativo, un proxecto fermoso, un proxecto máxico, nace da relación que xurde a partir dos talleres de feito con túas mans que nos estamos realizando cas parroquias, xurde tamén de Son Agasallo, de que participa con nós no Mercado do Nadal, e a partir de toda esa trayectoria é cando vamos dibuixando pois o que se vai a realizar neste momento, que, como ben dixen antes, convertir unha natureza morta nun ser máxico. Os artesáns encargados do proxecto serán a compañía Son Agasallo, colaboradores co Concello en eventos como o Mercado de Nadal e que agora ensinarán os alumnos do CAD. Os dous profesionais estiveron hoxe na presentación da iniciativa, sinalando, ao igual que a concelleira, que o seu obxectivo é atoparlle unha segunda vida a algo que aínda pode ser útil. Este traballo que imos realizar aquí é un dos traballos que máis nos gusta facer, porque efectivamente darlle unha segunda vida a algo que xa desbotamos, que consideramos morto, e gustanos pensar que lle damos unha bonita xubilación a este árbore que xa nos dou a súa sombra, a súa beleza, foi fogar seguramente de páxaros e de insectos, e gustanos darlle pois esa segunda vida, unha bonita xubilación. Con esta madeira crearase un taumi, un ser máxico inventado pola compañía que habita no Monte Taume e que agora tentarán achegar á Pobra do Caramiñal. Vamos a intentar facer un taumi, que os taumis son uns seres máxicos que creamos desde Son Agasallo, viven no Monte Taume, moi cercano aquí á Pobra do Caramiñal. Son uns seres máxicos que viven nese monte, viven agochados normalmente, pero aquí pois vamos a traelo a Pobra, que nos parece ademais un lugar perfecto, moi preto deste parque infantil, moi visible para toda a veciñanza, así. O traballo constará de dúas fases. A primeira consistirá na talla, da que se encargarán os profesionais de Son Agasallo. Na segunda parte, intervirán os rapaces do CAD para o pintado da madeira, aínda que, iso sí, pendentes da climatoloxía. A tratar de dúas fases, unha vai ser o que é propiamente escultura, tallada logo, e despois vai haber outra que vai ser xunto cunha asociación que é a do CAD para o que é o pintado e o rematado da peza. Vai estar tratada con lasures para protexela un pouquiño destas inclemencias meteorolóxicas que poda haber. Penso que vai ser unha cousa de disfrute daqui na Pobla. Falaba Amparo sobre 2 meses, non? O proceso de... Vai ser rápido, vamos a estar un pouquiño pendientes do tempo, como vai estar, porque o que é a talla faise ben, pero o que é o pintado ten que estar seca a madeira para que entre o produto dentro e a protexa, vale, dos insectos. A figura, que consistirá nunha gran seta e un ser máxico, presidirá a entrada ao parque infantil do castelo, o cal conta con moita afluencia de crianzas.